E ás veces é moi complicado diferenciar cando unha información é real e cando non. Entón, vou darvos unhas ferramentas para poder diferenciar que cousas son reais e que non, e vamos a irmos a analizar uns cantos titulares, así un pouco controvertidos, de temas de actualidade, dos que ao mellor tedes un prexuizo e ao mellor non. Entón, imos velo. Sobre alimentación, cal é o villano máis villano neste último ano? Hai algún ingrediente malísimo que estamos todos agora... Aceite de palma. En cambio, se analizamos como é o aceite de palma, pois a mitade do aceite de palma son grasas saturadas. Vale, por iso é mellor tratar de evitalo, vale? Entón, o que se analiza é sempre eso, o perfil lipídico dunha grasa, e por iso decidimos se é bo ou é malo. Cantos de vos aliñades a ensalada con aceite de palma? Ninguén aliña a ensalada, ni fríe con aceite de palma, seguro que ninguén de vos ten unha botella de aceite de palma na súa casa. Vale, nin vos, nin ninguén, en ningún país. Ninguén fríe nin fai ensaladas con aceite de palma, porque non se utiliza desa maneira. Realmente o aceite de palma se utiliza noutros alimentos, por exemplo, na nocilla, utilízase en galletas, utilízase en torradas, utilízase en alimentos, sobre todo alimentos. Estamos volvendo loucos pensando que nos están a envenenar co aceite de palma, cando realmente os alimentos nos que está presente o aceite de palma xa non son alimentos recomendables. Tú, se comes un snack ou mercas unha galleta, en realidade dá exactamente igual que leve aceite de palma ou non. Non o vai converter unha galleta saludable el que cambies o aceite de palma por aceite de oliva. Unha galleta, por exemplo, vai seguir tendo farinas refinadas, altos niveis de azúcar, altos niveis de sal e grasas en xeral de mala calidade. Da igual que cambiedes un só ingrediente. Realmente o problema é titulares que o mellor son fraudulentos. El azúcar blanco refinado, veneno para el organismo. Azúcar, un dulce veneno. Así nos perjudica el azúcar, la llamada droga del siglo XXI. Levantade a mano os que tomades Coca-Cola, Pepsi, Fanta, calquera destas cousas. Imos ver a cantidad de azúcar que teñen este tipo de bebidas. Pois o máis fácil de velo é, xa sabemos interpretar a etiqueta, buscamos a palabra azúcar na lista de ingredientes e logo imos a tabla nutricional. Entón, imos ver, por exemplo, unha lata de Coca-Cola. Isto é unha lata de Coca-Cola. Ingredientes: agua carbonatada, azúcar, colorante, bla, bla, bla. Esos son os ingredientes dunha Coca-Cola. O segundo ingrediente despois da auga carbonatada, é dicir, da auga con gas, é o azúcar. Co cal xa podemos pensar que é ingrediente mayoritario. Imos despois a tabla nutricional. Cantos azúcares hai nunha lata? De 250 mililitros? 27 gramos de azúcar. Recordade que a Organización Mundial da Saúde recomendaba non consumir máis de 25 gramos ao día. Unha Coca-Cola, e todos pensabades, 5 sobres de azúcar, eu non tomo tanto. Se tomas unha Coca-Cola, xa pasaches a cantidade recomendada ao organismo. Experimenta e miramos canto azúcar son realmente 27 gramos. Voluntario para pesar azúcar. Hay un montón de estudios y bueno, por la dieta sí que dicen que es mejor comer as leites vegetais que tiñan muchísimo azúcar, que eran malísimas. É verdade. As leites, non me gusta ni chamar as leites, son bebidas vegetais. O que pasa é que como son de cor blanco, pues xa pensamos en iso de ideas, non? De que no pasado estábamos mellor. Entón, por iso me gusta por esta gráfica podedes encontrar en Google, que teñen aí todos os datos de esperanza de vida, de absolutamente todo. Esta é a gráfica de esperanza de vida. Como podedes ver, desde os anos 70, a esperanza de vida non fai máis que subir. En gran medida por o avance tecnolóxico e por o avance científico, e obviamente o avance médico que produces en consecuencia. O sea que cada vez todo o que comemos, o que botamos na pel, todo o que facemos é máis seguro, e por iso temos estas cifras de esperanza de vida. Agora vos fago unha pregunta a vos, e con isto cerro. É posible a convivencia entre a ambición polo clic e a honestidade? Moitísimas gracias.